Moi boas tardes, noites, xa case. Referíndose ás palabras, Gioconda Belli escribe nun poema: no quiero colocarlas mal, ponerlas de cualquier modo en una frase mal construida. Me importan sus condiciones de vida. Silencio. Las palabras se miran alrededor de la mesa. Boa tarde, a gusto ver unha sala repleta de persoas. Isto xa é a nova normalidade, o máis parecido a ella. Antes de comenzar coa presentación, permitídeme que vos traslade a miña emoción, a emoción que para mí supón presentar sempre o libro dun amigo, Antonio García Teijeiro Poema. E ademais facelo acompañado de Noa, a súa filla, que tamén é amiga, e de toda a súa familia, que así a considero. Estamos en dúbida alguna ante un dos grandes poetas contemporáneos. O orgullo desta cidade, Beguilles distinguido, non creo que haya moitos máis aquí na sala. Beguilles distinguido, entre outros moitos galardóns, tamén moitísimos reconhecementos, é Premio Nacional de Literatura, e algo moi importante, é un divulgador da poesía, un amante da poesía, divulgador dende a súa etapa como mestre e divulgador o día de hoxe, divulgador cara a xente máis nova, cara a xente máis xoven, pero tamén de cara aos adultos, o va facendo toda a vida, transmitindo ese amor á poesía. E ademais é unha persoa, unha boa persoa, unha grande persoa, que ademais de transmitir, ademais de escribir cada vez máis, ten algo moi importante, que o fai ser unha persoa de fiar, e que se baña todos os meses do ano en Samil, todos os meses, sen excepción, inverno, outono, primavera, verano, todos os meses. Iso fai que sexa unha persoa de fiar. Indo xa a as palabras están a mirarse alrededor da mesa. En primeiro lugar, eu quería felicitar a xente que ademais está por aquí de cuarto de inverno por esta edición magnífica, espléndida, ademais ilustrada de forma maravillosa tamén por Lidia Cao. Este libro fronteirizo, isto de fronteirizo nunca o teño moi claro, non? Porque eu penso que a poesía ao final para todos os públicos, non? Pode chegar a xente máis nova de unha forma distinta, a xente adulta de outra, pero bueno, é un libro fronteirizo, senidade. Os autores, como digo, poden ser un público juvenil, pero tamén, no caso deste poemario, tamén un público adulto, e todo parte dese poema de Gioconda Belli que acaba de ler Noa, non? A importancia da palabra, de encontrar a palabra exacta, o verso exacto. Pero este libro tamén, o meu entender, é un profundo exercicio de amor á poesía. A búsqueda dese verso exacto, sen deixar emoción, sen deixar a un lado as emocións, o cal non é doado, o da minha impresión logo falaremos, non? Que non debe ser doado. Palabras que discuten entre elas en torno a esta mesa imaginaria, non? O paso do tempo, o amor, a creatividade, están presentes nun poemario espléndido que está a resultarse un éxito literario. Parabéns, querido Antonio, e imos continuar o acto con a serie de poemas que te acompañan. Pódese ver o lóstrego debuxando a vida tan confusa, as mans que doen co traballo, a dor enfuxida, tantos versos secos ou a invención do amor. Pódese ver o lóstrego dibuxando isto e moito máis, pero algúns prefiren ler ou escribir un poema. Vi unha cidade no horizonte pintado polas vaguas dun home arrepentido. Un home arrepentido de ser feliz, ou case, de renunciar a outros días en máis, de retractarse diante da impavidez do ceo,
de inmolar verbas para escribir versos que permanezan no tempo. Bágoas dun home que pinta horizontes, bágoas dun home o que chaman poeta. Nun caixón atopei un mapa que contiña estradas de varias cores. As liñas levaronme historias reinventadas e perdidas no ceo plúmbeo da memoria. Percorrín unha a unha todas as liñas co meu dedo e perdínme polos traxectos sen sinais e nos laberintos de papel. Canso de errar a través do mapa, detívenme nun punto, ben preto da vila onde os nosos corazóns chegaran a vivir. Marchas e volves neste poema vestida de invernos, espida de palabras. E mentres iso pasa, eu vou escribindo no aire un poema de silencios que ti borrarás cando voltes e tal vez alguén volverá a escribir cando marches. Hola, ¿cómo estamos? Pues estamos, xa é bastante. Bueno, estou encantado, primeiro, de que este acto de reivindicación poética realmente se celebre no Club Faro, e agradezo a Isabel Rodríguez, como sempre tan generosa, que accedese a que fose aquí. Gracias, Isabel. Agradezo a ti, Rafa, que esteas aí, nunha conversa que non preparamos. Aquí eu traio cousas que quero dicir. Se me pregúntamelas ou non as pregunte, eu vou dicir, porque digo que é un acto claro de reivindicación poética. Gracias, Rafa, por acceder cando te chamei, e non só dicir que sí, sino dicirlo de maneira moi brillante. É moi agradable para min. Noa, que vou dicir? Si é a filla máis guapa que teño, porque entre outras cousas non teño outra, pero para min non é un amor, é unha persoa sensible que ama a palabra, que ama a imaxe, e que realmente desas persoas que me gustaría, se eu tivese outro fillo distinto do que teño, que fose a súa muller, a súa parella. Realmente estou moi satisfeito. Algo que eu tiña moitas ganas era de que se incorporase a este acto e que puxese a palabra, porque no fondo o que temos que buscar aquí é a forza, a sensibilidade da palabra, e ninguén mellor que Noa para facelo. E finalmente, pero non por importancia, teño que agradecer moitísimo e ademais animarvos a que coñezades os libros de Cuarto de Inverno, unha editorial nova de persoas que creen fondamente no que fan. David Cortizo, Andrea Jamardo, David Cortizo, loitando contra todo e contra todos os atrancos que o mundo da cultura, que o mundo da literatura, que o mundo das artes ás veces pon. É para min unha honra, Andrea, David, que este libro o publicase de vos, porque realmente tratastes o texto e a persoa cun enorme agarimo, e estou convencido, ademais, de que tedes moito futuro, porque cando se edita ben, os resultados non tardan en chegar. Grazas, de verdade, por acoller este libro na vosa editorial. Bueno, esqueci unha cosa, e grazas a todos vos que estades aquí. Hai moita xente que quero aquí, que coñezo, que me apetecía que estivese e que está. Así que de verdade que un venres a estas horas, as 8 da tarde, as 8 do serán, que esteades aquí para min é unha enorme satisfacción e unha enorme sensación de agarimo. Cando
cando me deron o Premio Nacional, eu sentín algo moi importante que foi quizáis o que máis me emocionou de gañar o Premio Nacional. Sentín que había moita xente que me quería, ou moita xente que estaba moi feliz de que gañase ese premio. Ben, eso para min, o agarimo, eso que decía Gabriel García Márquez, o que se dicía de que eu escribo para que me queiran, home, non é tan exacto, ou non tan directo, pero dende logo é para facerlo ver. Eu tamén, no fondo, se me queren a través da miña escrita, pois me fan moi felices. Por algo será tanta xente contenta que consigues, por exemplo, o Premio Nacional. A importancia da palabra. Llevas tempo camiñando hacia esa poesía máis espida, buscando a palabra precisa, o verso preciso. Este é un poemario onde quizáis se amosa máis. Sí, eu creo que a medida que vas sendo maior, que vas cumplindo anos, empezas a decatarte de que hai moitas cousas que sobran e tens que quedar, digamos, coa esencia das cousas. E a literatura, a poesía, ten unha esencia moi particular, que é o bo uso das palabras. Porque, como di o título, as palabras están a mirarse alrededor da mesa e entre elas falan. Non son moito de fiar, e hai que saber pollelas no lugar axeitado. Entón, decateime da forza das palabras, da súa maldade tamén, non son inocentes as palabras, e decateime de que para expresar determinadas cousas, determinados sentimentos, determinadas posturas diante da vida, tampouco se necesita florear demasiado o que se quere dicir. Hai unha esencia, hai unha alma evidentemente non católica, pero unha alma poderosa, esa fonte que realmente fai que brote, e hai que dar con elas, e non é doado. Pero eu necesito facer este tipo de poesía. Agora mesmo estou traballando nun poemario de adultos que vai nesta mesma liña. Que sobren as palabras que non van dicir nada, que queden aquelas que teñen moito que dicir, e todas aquelas que eu noto o seu agarimo e que me permite expresalo nun papel para que despois o lectorado as poida disfrutar. Cantos poemas se van na papelera por unha única palabra, por non atopar unha única palabra? Por unha, a papelera non van, pero que me provocan unha enorme dor de cabeza, podo xo asegurar. Eu teño un sistema, eu empezo a crear na cabeza antes de sentarme para nada. Eu tomo 1000 notas que me poden servir ou non. E cando sento a escribir, son unha persoa excesivamente rigorosa e excesivamente exixente. Por unha razón evidente, porque eu son consciente de que a perfección non existe, pero hai que tender cara a ela. Entón, eu corrixo, risco, racho, cambio, volvo a corrixir, son un pouco obsesivo con ese tema. E cando por fin considero que o libro está prácticamente, digamos, estruturado, vai ao ordenador, e aí teño a Susi, que é o meu apoio fundamental, que o pasa, ás veces, xa menos do que os pasaba antes se as pasou carotas noutros tempos, que non había ordenadores, pero xa empezo a pasar eu tamén algúns. E cada vez que paso, volvo a cambiar outra vez palabras. Esas non quedan registradas, como no papel cando riscas, porque eu escribo a mano. E chegado a ese punto, cando o libro entrego a editorial, a non ser que teña que ler algún poema ou alguna cousa, non o volvo a ler máis. Por que? Poderedes preguntar. Pois porque notaría enseguida que habería cousas que volvería a cambiar. Entón, conseguir esas palabras acaídas para o teu discurso literario, o teu discurso poético, ás veces convértese en unha obsesión. Eu desfruto escribindo, pero hai momentos en que un sofre,
sofre moito para despois gozar. É algo que isto teño que dicirlo claramente. Eu non me divirto escribindo. Cando escribo para os máis pequenos, sí, porque escribes dende outra perspectiva, facendo literatura e co mesmo respeto, pero como que son máis xoguetonas as palabras, son máis xogantinas. Cando escribo xa para idades un pouco máis adulto, eu non disfruto tanto durante un tempo, pero despois a eclosión é moi grande cando rematas de escribir ese poemario. Pero por si acaso non o leo outra vez, non vai a ser que Cantiqueiras tamén. Sí. Pero isto que pode parecer un exercicio técnico, non? De precisión, de buscar a palabra exacta, resulta que logo os poemas non están exentos de emoción. No. Iso parece moi complicado. Moi técnico, evidentemente, todos precisamos dunha técnica. Eu manteño que xa ninguén inventa nada, pero está todo inventado. Pero eu tamén manteño que a poesía sen emoción non é poesía, Rafa. É outra cousa. Hai xente que construe poemas moi bonitos, moi interesantes, unhas palabras, pero a mí non me di nada, díxame fríos. Entran nun elitismo poético que lle fai moito dano a poesía. A poesía non pode ser unha cousa tampouco, digamos, vulgar. Vale, calquera cousa, para poñer un poema, así, pois escandalizamos a situación. Non, hai que traballar. É literatura, é arte. Entón, eu creo, sinceramente, que hai que dotar de técnica, evidente, un ritmo, a música, pero ao mesmo tempo hai que dotar de emoción. Sen emoción non hai poesía. Sinceramente, digo así de maneira rotunda, ainda que poida parecer así como un pedante, non o son, en ese sentido, pero que creo que si falta emoción, si falta esa posibilidade de descubrir cousas, de transformar determinadas realidades persoais de cada quen cando lee un poemario, si falta todo iso, que é? Palabras baleiras, porque as palabras tamén poden ser baleiras, e depende con quen falen, con quen as relacionemos, poden dicir máis ou poden dicir menos. Entón eu camiño un pouco por eses carreiros, digamos, do descubrimento, de descoberta das pequenas cousas que ás veces son as máis grandes. Poñer o ollo onde moita xente non o pon, e marcar un obxectivo de transformarte a través da literatura, da poesía, e que ademais se poidan transformar tamén pequenas transformacións, estamos falando de transformacións, pequenas transformacións, pero que son moi importantes dos lectores, porque como ben sabemos, unha vez que ti das o poemario a editorial, unha vez que sae, ese poemario xa non é teu. Ese poemario é daquelas persoas que o precisan, que gozan con el e que reparan nun exercicio, digamos, literario, pero ao mesmo tempo que acariñan. Porque a boa poesía tamén acariña. Esa transformación da que falas, que é unha posible transformación no lector, nace tamén dunha transformación interna túa. Quero dicir, cando faz un poema, é un autocoñecemento, ver o que se está a pasar e de que xeito lle pos palabras, non? Porque as palabras serven para explicar, por unha banda, o que nos pasa, que moitas veces non sabemos o que nos pasa, e pasalle moita xente, sinte algo que non sabe como expresar, e moita xente escribe, non de xeito profesional, senón como un xeito de entender que é o que me está pasando, non? Entón, ese proceso, ti como escritor, supoño que é diferente, porque ademais dunha especie de purga persoal, tamén vai dirixida a alguén, non? Para que ademais de un exercicio teu, persoal, sexa algo que lle poda interesar aos demais e que poda non só falar de ti, senón falar dos demais. Sí. A ver, a mí non me gusta moito o concepto terapéutico que se pode darlle a poesía. Cando falo de transformacións, falo de comportamentos mínimos de cada quen, de axudar a ver a vida de outra maneira, pero en pequenas doses.
Non se trata, evidentemente, de que leas un poema automáticamente que te chegue e automáticamente transforme. Non. Pero sí é importante que iso que vai dicindo, vas asumindo e inconscientemente vas collendo unha actitude diante da vida que antes non tiñas ou que tiñas medo. Ou aqueles demos que todos temos, porque todos temos medos e demos, tanto medos como demos, pódense ir pouco a pouco, digamos que recoñecendo para poder prescindir deles, ou para que nos fagan o menos dano posible. E todo isto falando sempre desde un punto de vista plástico, fermoso, como é a palabra ben empregada. Entón, evidentemente, eu sempre digo que cando eu leo calquera poema, un libro de poemas calquera, no fondo, estou creando tamén, porque estou facendo a miña lectura dende ese punto de vista. E entón estou tamén transformándome. E de aí van saindo unha serie de ideas que eu necesito, que eu preciso plasmar despois. Entón, eu tamén sufro esas pequenas transformacións que a poesía, que a boa poesía, non digo que sea boa miña, digo que a boa poesía debe ter. Pero tomar a poesía como autoaxuda sería un error. A poesía é arte, é literatura. E como literatura ten as características propias da literatura. Rigor lingüístico, rigor de ideas, ritmo, exposición, etc. Non é un conxunto de palabras que van todas seguidas e ao final morrer na orilla, non. Entón, dende ese punto de vista, a min interésame moitísimo que a xente sexa consciente de que cando estades, ou as persoas estades lendo un poema, vos estades creando ese poema, porque está entrando en vos dunha maneira absolutamente inconsciente, pero placenteira. Hai unha cosa moi importante que eu quero dicir, teño aquí apuntado, pero xa vou dicir porque xa dei. Non se pode ler un libro de poesía a velocidade. A poesía é para lela con calma. Ten a vantaxe que non teñen as novelas, que podes empezar por atrás, polo medio, ou en principio, e podes volver lela, e podes volver outra vez sobre ela, e sempre, con a novela tamén, pero outra historia, sempre lle vas a topar cousas, puntos diferentes. Sempre vai conseguir que ti, como persoa, descubras algunhas cousas nas que non pensabas. Cando lemos poesía, temos que quedarnos na lectura da poesía. Non se pode ler un libro de poesía así. Eso non é ler poesía. Eu creo que en xeral calquera cosa que teña arte, non sei que sexa un libro ou unha novela para entreterse simplemente, pero cando realmente nos enfrontamos a unha boa novela, nos enfrentamos a un bo libro de poesía, un ensayo, etc., que teñen, digamos que, un peso específico, o que hai que facer é instalarnos durante un tempo nel, gozar ao máximo dese tempo, e non importa de rematar o libro, decir, hai que aproveitar cada páxina, cada parágrafo, cada verso, e a partir de aí faremos unha lectura pausada, tranquila e frutífera. E así entendo eu a creación, e así entendo eu a lectura, que ten que exixir sempre un pouco. Non nos podemos quedar no doado, o trillado. Eu ás veces que van saindo libros e tal, eu digo, me pregunta, así, alguna xente pregúntame, vas a seguir escribindo, sigues escribindo hasta cando? Eu teño moi claro que cando me decate de que xa non teño nada que achegar, cando me decate que me estou repetindo, e Susi me diga, Antonio, estás a repetirte, creo que iso non, porque eu non publico nada sin que ela diga que sí, Eso teño claro, é a primeira lectora, a máis crítica, e ela di que non lle fago caso, pero sí que lle fago caso. Entón, desde ese momento, xa eu non lería xa sinceramente
non sería quen de seguir escribindo, porque é evidente que me faltaría pois a perspectiva de estar achegando algo aos lectores, para que che digan este é un libro como os outros. Sinceramente, eso decepcioname un pouco. Falábamos da técnica, falábamos de emoción, e aquí falas tamén da coherencia, non? Porque ao final un poemario debe ter coherencia. Claro. O primeiro que ten que ser coherente o escritor. Bueno, eso lo podamos mostrar. Porque hai algúns que non o son, Non é o caso. E digo algúns é masculino, para que as mulleres son máis coherentes escribindo. A mí me gusta moitísima a literatura que están facendo as mulleres hoxe en día. É fundamental o rigor, é fundamental a coherencia. A coherencia literaria. Tú non podes andar pola vida dicindo o que digo, agora mesmo, por exemplo, e despois cando escribes faz calquera cousa para cumprir, para que saia para adiante. Ti non podes dicir que realmente buscas determinadas facetas da creación literaria se despois os teus escritos non están en relación co que dis. Se a teoría que ti dis que pode ser moi bonita, como estou contando agora, e como digo en obradoiros de creación, etc., a teoría hai que, digamos, que relacionala de maneira clara coa práctica. Entón, non se pode andar pola vida enganando, porque o primeiro que estás enganando é a ti mesmo, dado que non estás facendo as cousas dende o punto de vista ético en o que ti crees nesa literatura. A literatura tamén é ética dende o meu punto de vista, e a ética podese chamar ou considerar desde moitos puntos de vista. A min iso de que o escritor é un individuo tal, que despois é moi bo escritor, vale, sí. A mí interesa menos, entende que sea a coherencia persoal. Sinceramente, cada día busco máis esa coherencia. E dame medo non conseguila. Por iso eu teño cada día máis medo que publico. Porque considero, o temo, non poder ser coherente. E iso sería unha das cousas que a xente pensase que traizoei os meus principios como escritor, que dende logo sempre foron puros a prol da poesía. A min o aspecto económico, a David e a Andrea evidentemente fundamental, porque senón non poden seguir publicando esos libros magníficos que publican, pero eu cando vou a un centro, por exemplo, mira, es que non teñen máis que 10 libros, dame exactamente igual. Prepararon o encontro, saben quen vai ir, disfrutaron co que prepararon, vou feliz. Mira, neste encontro puseron 40 libros, pero creo que non prepararon moi ben. Este menda non vai. Creo na coherencia a todos os niveis, dentro logo. Evidentemente, lonxe de ser perfecto, teño moitísimos defectos, e podo dicir tamén de maneira clara que me equivoco moitas veces, pero intento dende ese punto de vista erguerme, volver a ver, ser crítico, reflexionar e tirar para adiante. Este grupo é fronteirizo, vai destinado ao público juvenil, pero ao final para todos os públicos tamén vai destinado a un público adulto, e vai a disfrutar tamén un público adulto. Sí. Bueno, en primeiro lugar, eu creo, e eu cando dame o mesmo que escribo para primeiras idades que cando escribo para adultos. Busco sempre esa coherencia, ese respecto polo lector ou lectora. Para min é fundamental ese respecto. Hai que respetar o lector, non hai que dar para todo que o vai ler vale calquera cousa. Iso a min doe moitísimo, e hai xente que fai, sobre todo cos nenos, que creen que son parvos, pero son nenos. Que atreveríamos, perdón, a decir que hai que respetar ainda máis os nenos. Claro, ainda máis os nenos. Porque os adultos teñen certos mecanismos para defenderse, ainda que ás veces están enganados, non hai máis que ver a Comunidade de Madrid. Pero bueno, eso quero dicir que realmente sí, son adultos, pero están enganados. Creo que eso non fai falta que ninguén o dubide, non estou dicindo nada novo, porque non hai máis que ver declaración, non é unha cuestión de posición política e tal. Os adultos a mí se lles engana moito, pero aos nenos
Os nenos, en principio, pódese enganar, pero eles tamén son moi listos, moi espiridos, e saben perfectamente, chegado un momento, se os están enganando ou non. E iso para min é moi importante, Este libro, dicimos que é fronteirizo, a ver, a literatura, tanto para os máis pequenos, como para os de idades medianas, é literatura, por riba de todo. Eu, polo menos, moita xente, aquí, vexo persoas que escriben, unha moi querida, ademais, que vexo ali a miña esquerda, e realmente a xente, e outro por alá tamén, a xente, nese sentido, ten que decatarse de que a literatura, sexa para a idade que sexa, por riba de todo ten que ser literatura. Non vale para nada a xente que automáticamente, pois, bueno, pois este é un libro menor, isto para pequenos sirve tal, eso dame moitísima rabia. E xente que cree que se non escribe un libro para adultos, non é escritor ou escritora. Iso me dá moitísima máis rabia, porque eu escribo para adultos, pero eu estou encantado de ser un escritor de literatura infantil e juvenil. Estou moi orgulloso de que me consideren de segunda ou terceira categoría, e que me dá igual. Entón, por que digo un libro fronteirizo? Digo porque eu este libro pensei non penso por idades, para 7, 8, para 8, eu non penso semejante cousa. Empezo a escribir e decátome que é un libro que exixe un pouco. Entón, que vamos, que a rapaces máis pequenos vai descostar, non é un libro de dicir eso. O libro exixe. E penso nos mozos, en principio, porque creo na xuventude, carai. Creo na mocidade, a pesar de que digan e que só resalten as cousas malas. Hai moita xente nova que está facendo moitas cousas. Pero eso non sai nos periódicos. Sai nos outros que colleron un botellón, que tal. Bueno, non vamos a entrar nesa historia, pero eu creo na mocidade, creo profundamente nela, e escribí un libro moi dedicado a que poidan desfrutar e darlles algo diferente ao que se les dan aos adolescentes normalmente. E claro, pero saiu un libro que dilúe, esvaecen as liñas, e claro, un libro que seguramente calquera adulto pode se ver reflectido, non? Pode dicirlle algo, pode sentir que hai unha poesía que a esa persoa lle chegue. Bueno, pues, eso é porque dicimos que o libro fronteirizo, porque pode ser lido por adultos, sempre todo pode ser lido por adultos, pero bueno, para entendernos un pouco mellor, pode ser lido por adultos, para mozos e mozas, e mesmo facer un... Por certo, que hai tantos clubs de lectura, Vigo, Pontevedra, Galicia, e que poucos, por non dicir casi ningún, se fan de poesía. Por que nos periódicos sae sempre o novelista, a novelista, o narrador, a narradora? E por que os libros de poemas, a poesía, se lle fai tan pouco caso? Cando me deron a primeira vez, unha das cosas que me deu máis alegría foi, por ser escrito en galego, a fastidiar a Ayuso, non estaba daquela. E para reivindicar a poesía, que a poesía encanta nas aulas, que as que non lles guste aos adultos. Por que non hai clubes de lectura de poesía? Que non o sei, porque, bueno, sí o sei, porque os adultos seguen a terlle medo a poesía, porque os adultos prefiren falar dunha novela, e se senten todos, ademais, moitos deles, non digo todos, que se senten maravillosos, pero se senten todos moi dignos e tal e cual, que dominan a situación, inventan ideas, a mellor non son as que tiñan que ser, pero inventan ideas. En cambio, rexeitan unha lectura compartida de poesía, con a riqueza que a boa poesía, que sexa boa, ten para poder falar, para poder discutir, reflexionar, para sentirse vivos. Pero hai un medo ancestral á poesía, porque non nos esquezamos, este país é un país de moi malos lectores. Dicía o meu amigo Vargas Llosa que non é cuestión de votar en liberdade, que hai que votar ben,
Ben hai que dicir o que les queden en voces, non? Pois aquí o mesmo, aquí digo o mesmo, digo exactamente o mesmo. Hai que elixir, ben, en liberdade, pero elixir ben, e non se elixe ben. Quizás tamén o que dicías que exixe máis concentración e máis pausa ler un libro de poesía e entendelo. Entón agora, pois, na vida que levamos, non? Que todo moi rápido, todo un pouco máis superficial, pois custa máis. E cando algo custa, pois, cando chegas canso do traballo, dis, mira, prefiero ler... Esa é a desculpa que claro, normalmente esa é a hai. desculpa, pero... Cando eu era un mozo, dicían o mesmo. Claro, claro. 20 anos despois seguían dicindo o mesmo. É que ao ritmo que levamos non... Xa. É que non hai cultura literaria, carai. Non hai hábito lector. Caramba. Son ben falado, como vedes, Non hai hábito lector. Porque non esquezamos que para ler un bo libro hai que ter unha preparación. Non é cuestión de repente... Se estamos lendo sempre o mesmo tipo de libros, son libros que o pasas moi ben e que cumplen o seu cometido, pero non aportan nada. É como se ves unha película sin maior trascendencia, pero dices, bueno, mira, pasei unha hora e media moi ben. Con ese libro, pasei moi ben a ver que pasaba aí, a ver este misterio como se desenvolve, punto. Pero cando falamos de ler literariamente, estamos falando de outras cousas. Estamos falando desa calma que digo, dese escalón que che puxeron un pouco máis arriba, ese escalón que che puxeron máis arriba, e que tens que facer ese esforzo, porque cando chegas a ese esforzo lector, o desfrute despois é enorme, enorme, e cada día vas sendo máis exixente. Se ti empezas a ler lecturas sinxelas, pásalo ben. Eu tamén empecé lendo lecturas sinxelas hasta que cheguei aos poucos libros que me gustan de Cera, que é a familia dos Duarte. Hasta que cheguei eu tamén lía libros, bueno, entretidos e tal e cual. Cando cheguei a Cela, a ese libro, fíxome pensar. Cando entrou a poesía por medio, empecé a pensar tamén. Eu quería ser poeta sen ler poesía. Iso é imposible. Entón, o que quero decir con isto é que o hábito lector adquirilo é moi difícil. Ler literatura é moi difícil, en un principio. Moi difícil, quero dicir, que exixe un esforzo. Pero unha vez que superas ese esforzo e hai que superalo, desfrutas con ela moi íntimamente e moito mellor que con outras moitas cousas. Pero é o que se comentaba agora, no hai o que dicías ti antes, decir, uno se pode poner diante dun poemario, veña, vou lelo 20 minutos, en media hora, porque non o vas a disfrutar, non o vas a entender nada. Exixe unha relectura, unha segunda, unha terceira, un pararte... E con calma, claro, sin estar pensando en outras cousas. Yo tamén o que comentaba mal, que diste antes tamén se falaba do mesmo, que nestes tempos a xente non ten esa pausa, ou non quere ter esa pausa. Claro. Non quere ter esa pausa. Claro, porque eu tamén andei a mil. Eu saía do colexio, tiña 25.000 cousas, iba a sitios e tal, pero eu sempre tiña meu tempo para a lectura. Para min, eso era sagrado. E sería selo, Agora con outro caso. Agora como estou xubilado, afortunadamente, xubilado de dar clase. Como xa estou xubilado diso, os meus horarios cambiaron rotundamente. Despois de compartir con esta pobre muller que ten que traballar para pagarnos a pensión aos demais, era marcha para a cama. Eu quedo escoitando boa música e escribindo cousas que me interesan escribir. E despois dedico dende as 2:45 hasta as 3:30 da mañá de lectura. Pero iso é sagrado. Non pode pasar un día sin que eu lea algo que me interesa. Iso xa como deixando aparte outras lecturas que eu preciso para facer as minhas cousas. Entón, sinceramente, é que hai unha tendencia a, digamos, que ao fácil, ao cómodo, que claro, me vou poñer agora eu a un libro moito mellor, pero na Rosa Quintana. Pois vale, moi ben. Se ven ao Curufaro, avísame que non... Isabel, porque me dan ganas de vomitar, de verdade. Bueno, pero a xente non ve, ninguén ve a Rosa Quintana e a que ten moita máis
tirada de todo o país, banda toda. Este país sigue sendo igual. A Vargas Llosa non lle faz unha homenaxe neste poemario, no, pero sí que lle nunca, faz nunca. un homenaxe a Un enemigo. poetas. Pero perdona, sabes por que é un enemigo? Porque sendo un gran escritor, é unha malísima persoa. Sigue. Non poñades iso, por favor. Mar, seguro que está Mar por aí. Ai, Mar, mira, por favor, non poñas iso, Porque se é unha ocasión dixen algo de Cera e non gustou, non poñas nada. Isto é un pouco... Dicir que mala persona é capaz de, os seus amigos do PP e do Vox, de denunciarme. E sabes que os tribunais non están precisamente con xente de esquerda. Pero sí que faz un homenaxe a Yoconda Belli, a Pedro Salinas, a Jaime Silan de Viedma, a Machado, a Ramón Cabanillas, a Leonard Cohen, que era un poeta tamén. Claro. E lle faz un homenaxe tamén. A quen? A eles. Sí, eu non consideraría que neste caso se están homenaxes. Nestes casos é un claro diálogo con eles. É un diálogo, mesmo van incrustadas, inseridas algúns dos teus versos dentro dos meus versos tamén. Iso é o produto da lectura, Rafa. É que canto máis lemos, máis entendemos, máis nos abrimos a outros, e chega un momento que hai tanta xente que paga a pena que un se sente realmente moi acompañado. Son grandes mestres e podes dialogar con eles. Como? A través dos versos. De aí as palabras están a mirarse alrededor da mesa e mírense e saben moi ben o que miran. Que sucede cando as palabras discuten? Que sucede cando as palabras discuten? Cando as palabras discuten, a cousa ponse moi fea. Porque as palabras... Eu creo que apuntei algo aquí sobre as palabras. Como vedes, esta conversa é absolutamente improvisada. Que aquí non houve previo, nin siquiera con miña filla. Nin siquiera con ela. Non me coño o teléfono. Somos así de espontáneos. Eu escribirín aquí unha cosa das palabras, porque claro, as palabras é algo que a mí me... Cuidado coas palabras. O seu uso é moi variado e traidor, ás veces. Non podemos ser escravo delas. Hai que amalas, coidalas e coñecer as súas posibilidades. Elas sentan, míranse, converxen e rétanse. Nós temos que saber utilizalas e dar sentido ao seu emprego. As palabras non revelan sempre o seu significado completo, nin siquiera a súa riqueza. Hai que utilizalas e descubrir toda a súa potencialidade, o que din e o non queren dicir, cando as poñemos en contacto entre sí. Bueno, pois isto é o que penso eu das palabras, que sí que está preparado. Cando están discutindo hai que estar moi atento para ver a posibilidade de entrar. E cada unha busca o seu lugar. E pelesa cada unha por ter o seu lugar tamén. Sí, e ao final quen decide é o autor. Pero ás veces poden contigo. Hai palabras que digo, esta palabra non a quero empregar, e ao final empeñase en empregar. E outras ao revés, que quero empregar esta, pero non, ten que marchar. É así. Este é un poemario luminoso. Si ti o dis. A ti te parece? A ti te parece? Luminoso? Sí. Me gusta ese adxetivo moitísimo. Oxalá se sea luminoso. Eu a verdade é que quedei moi satisfeito. Cando falei con Andrea, con David, recordo perfectamente, falamos o gusto mutuo por ter algo en común. Ese libro foi o que eu lle mandei con maior ilusión. É un libro que creo nel profundamente porque é un canto, como dixetes que ao principio, unha reivindicación da palabra, e a través da palabra o coñecemento do acto creativo, e a través da palabra pois o concepto do amor, porque hai moito amor tamén, pero non ese amor adolescente que tanto dano está facendo coa poesía que se fai a propósito para os adolescentes. Hai unha poesía para os adolescentes sinceramente que non me gusta nada. Aquí hai esforzo, traballo, movimento. Mira, vou ler algo que tamén tiña aquí.
porque non me gusta. Falabas antes de coherencia, e digo, o poeta debe ser coherente literaria e persoalmente, eso é máis difícil. E digo, non me gusta certa poesía dirixida aos adolescentes. Non hai traballo literario, non hai intención realmente literaria. Conta as cousas que queren oír dun xeito doado. Caen demasiadas veces na banalidade e mesmo na vulgaridade. E a comercialidade poética, que busca beneficios e deixa a beira o que a boa poesía debe conter, que é intención e consistencia literarias. Certa poesía deste tipo, que apela a un público mozo, móvese na literalidade e na fácil digestión. E aquí onde digo eu que tal vez o excesivo elitismo de certos poetas levou a unha poesía comercial que me desgusta, que non achega nada e que dá o que as vísceras e as entrañas queren escoitar dos adolescentes. Non hai aí, desde o meu punto de vista, intención literaria. E cando non hai intención literaria, a poesía, a literatura en xeral, creo que perde pues moitísimas das cousas que realmente a deben manter, non? Bueno, hai varias editoriais que encargan libros a xente por ser famosa, entón claro, moitas veces aparte, mira, hai unha cosa moi importante, hai moitas editoras moi boas de poesía en Galicia, xente que se preocupa porque haxa poesía e as editoriais buscan que haxa poesía dentro das súas posibilidades, pero hai, no resto do Estado, hai magníficas coleccións de poesía. A min resúltame, sinceramente, con todos os respetos do mundo, moi sospeitoso que Planeta publique libros de poesía. Os libros de poesía que se publican, que publica Planeta, grandes tiraxes, estiradas. É moi sospeitoso, porque están no Visor, Hiperión, Vaso Roto, Pretextos, mil. Pois, sinceramente, a min resultame sospeitoso. Por qué? Pois que fan a uns autores que o único que van buscando é o que busca Planeta, que ten todo o dereito do mundo. Cuidado, falo do punto de vista literario, facer negocio, e véndense. Pero que se notaba, non? A decir, hai poesía comercial, poesía de encargo, que fai bastante dano a poesía traballada ou exercicio de poeta. Claro, eso non existe. De poeta. Eso non existe. Onte mesmo, estaba eu en Librouro, precisamente, que é a miña librería, vou sempre, e abrí un libro deses. O que lín aí, estive a pique de facer unha foto para publicarlo. É vergonzoso. E vende moitísimo. Dentro de un instante, luego vai ver outras poemas, vamos a abrir un turno, se vos parece, para que participedes con nosotros tamén desta conversa, e sabendo, sabe, porque nos coita sempre, pero é bo que preguntedes, porque logo marchades para casa e vos queréis sobre que non lle preguntaron isto. Pero non todos a veces. Que mal o fixeron, pero non preguntades, estades todo a fin de semana, estades dándolle voltas a esa pregunta que sempre quixeches de facer e non vos atreveches. E iso é malo. Así que perder a vergoña e levantades logo a man, que nos escuitamos aquí perfectamente e abrimos ese turno. Non sei se quero preguntar algo máis. Non, eu ia dicir antes que concordo que a min me parece un libro luminoso tamén. Lendo, relendo, el que, bueno, é optimista. Que ti que es optimista regular. Bueno, eu digo, el di que sí. Eu sempre dixen que eu era eso, optimista escéptico. Que ti que sempre dis que es optimista escéptico. Claro. Vexo bastante optimismo. Eu non son pesimista, eu son optimista escéptico. Claro, pois vexo bastante optimismo menos escéptico. Creo que está ben eso, non? É dicir, hai que ser optimista, pero se non as cousas... A min, ríense cando digo eso, pero hai que ser optimista para facer moitas cousas e cometer certas cousas. Pero escéptico porque cada día creo menos lo que me rodea.
Pois sí. Se o 66% dos que estamos aquí coincidimos en que é luminoso, Sí. posiblemente Sí. sexa luminoso. Bueno, un amigo e a miña filla, como para facerlles casos. Pues vamos con esos problemas, ¿no? Parafraseando, conversando, como dicías, a Jaime Gil de Viedma, nos recintos onde se agochan a miseria e máis a loucura dos homes, quero deixar todo aquilo que nos impida vivir aos dous en paz, como din que viven os que aman moito. É ou non é luminoso isto? Creo. Se hai luz na escuridade, a vida que se debilita atopa novos carreiros polos que camiñar na procura dun futuro perdido no presente. Quedou o teu nome nas mans, e nelas mírote cada día. Eu que posto ao principio, porque, como ben dicías, o libro de poemas pode lerse de diante para atrás, de atrás para diante. A vida tan confusa, tan frenética, tan intensa e tan breve, que cando nos decatamos que estamos vivindo, sentimos que nos estamos despedindo dela. E para rematar, vou rematar o derradeiro poema. Cando as palabras cansaron de mirarse, milleiros de flores naceron enchendo de cor os versos. Pues, que ben, Noa, que ben. Imos abrir este turno, como non se pode compartir micro ainda, nesta nova normalidade, levantades a man, escutamos perfectamente, logo, cando remate o acto, Antonio firmará exemplares que además están a venda tamén a entrada, e penso que moitas de vos e moitos de vos xa o tedes na man, vou a dedicar a Antonio para que non considere oportuno as persoas que non se queden a firma, pois, de forma escalonada, sabes, para a sala. Nada, levantades a man e facedes as preguntas que consideredes oportunas. A primeira sempre máis curta. Sí. Cal é a influencia da música da cara á creatividade dos poemas? A influencia Da música. Eu estou un pouco Da sordo. música. Da música. Bueno, quen me coñece sabe que son un melómano perdido. Realmente sempre se dixo que se notaba nos poemas que eu facía, que había moita música neles. Cando escribo para os rapaces é evidente que se nota, porque unha poesía para os rapaces e rapazas en música non é poesía. Non é poesía que os atraia, non? Eu estou absolutamente marcado pola música cando fago poesía. Fago referencias continuas, escribo con música. Eu cando escribo un poemario escribo sempre con música clásica ou con jazz, e cando non escribo, aparte de que escoite música clásica e jazz, pois escoito moita música, rock, pop, cantautores, etc. Para min, bueno, non sei como non me botaron de casa aínda, porque es que xa non caben nin os libros, nin os discos, non? Pero sempre hai un novo que aparece, que lle vou facer? Se Bob Dylan acaba de sacar outro bus de serie, pois hai que compralo, porque además eu son dos que creen nos discos físicos e non nas streaming, ou como se chame iso, que ti sabes, pero eu non. Entón, Milucho, para min a música é fundamental, sempre fago referencias musicais e creo que en moitos dos meus poemas notase esa paixón pola música. Paco Ibáñez me decía cando
cando compuxo o primeiro poema, converteu en canción, eu quedei emocionado, claro, que Paco puxese música a un dos meus poemas é o máis grande, porque ele foi o que me descubriu o que era música, o que era poesía realmente. E moi malos Home, cando eu estudaba literatura, ben sabedes que había que saberse de memoria os autores, dicir 4 cosas da súa vida e de memoria, e non se lía nada. Eu estudei nun dos mellores colexios de Vigo. O certo é que realmente non liamos nada. Ben, o que quero dicir con isto é que o bonito é ler poesía en voz alta. E cando Paco colleu eso, sacou, dixen, Paco, estou emocionado, moitísimas grazas, díxome exactamente estas palabras, e non o digo un pouco por presunción, pero que é moi significativo co que me acabas de preguntar. Díxome, a música xa estaba no poema, eu só fixen buscala, atopala, buscala e atopeina. Bueno, eso para min é unha cousa que te contesta un pouco o que acabas de preguntar, enormemente influído pola música. Paco Ibáñez, o que Antonio acompañou nos escenarios en diferentes ocasións. Todo se xa dito. Máis preguntas? Alguna cousa máis? Saber como nos dá tempo. Xa está? Digo, porque aquí... Ti tiñas unha serie de notas, non sei se... No, algunas se nos dicen, outras saíron. Sí. Eu quero preguntar dúas cousas. A ver. Unha é que é verdade que ás veces as palabras escapan, Es que eu non entendo. pero tamén ás veces hai poemas que saen de forma bastante sincera, aínda que despois retoquemos é como que por que hai momentos nos que as palabras non son capaces de dar forma ao que queremos transmitir e hai outros momentos nos que eso sae dunha forma máis fluida, se ti tamén tes a mesma impresión. E despois sobre a xente e os clubes de poesía, ademais do que dis, que estou totalmente de acordo contigo, penso que tamén é certo que a poesía require dunha sensibilidade e que conecta coa emoción dunha maneira diferente cunha novela. E co sentimento de unha forma máis intensa. Dun xeito diferente, dun xeito máis intenso. Que falar de poesía expoña non somente ao lector, senón tamén á persoa, non? E pode ser que haxa xente que non quera expoñerse desa maneira. Es que eu perdome porque... Sí, o primeiro que porque algúns poemas son dúas preguntas. Sí, algo se me... que porque algúns poemas saen moitísimo máis fácil que outros, que é máis difícil atopar, non? O xeito de darlles forma. Sí, bueno, eso é moi difícil tamén de explicar. Eu creo que hai poemas que... Eu fixen un poema dentro do mar, bañándome. E saín, dixe, mira, dixenlle a miña muller, apúntame aí iso, tal, apúntame iso aí, porque creo que saí o poema. Eu creo que eu paso un tempo, pero non faloche por min. Hai un tempo no que non escribo nada teóricamente, pero apunto moito, e leo moito. E hai determinados versos, determinadas palabras, nun determinado momento tamén, que a mí me empurran a escribir. E cando me poño nesa situación, saen moi ben as palabras. Cando quero seguir, porque ese poema quedou, e quero pasar a un seguinte, como non está tan interiorizado como eu o teño, ao final cústame moito máis que saia. E logo hai un ritmo interno tamén na miña cabeza que vai marcando certos compases e que me vai levando iso. E ás veces hai palabras que saen con moita fluidez, pero outras que preciso non as atopo. E entón iso eu creo tamén que un problema, unha situación que te leva a que non estás dentro dese traballo
xa definitivo. Estás empezando a facer os primeiros trazos, digamos, de un poemario. Eu entendo así porque outra explicación non a entendo. Pero a mí o que me fai que saian as palabras é a moita lectura que eu fago. E a segunda, corríxeme se non entendín ben ou non, era referíndose que haxa menos clubes de lectura de poemas e a dificultade quizáis da xente de ler poesía, que a poesía é como afondar quizáis nalgo que ás veces a xente non quere entrar. A ver, máis que non quere entrar é que... Dalle medo. Pode ter medo a falar de poesía, pode facelos vulnerables, é dicir, penso que conecta a poesía coa emoción dunha maneira distinta cunha novela. É certo que cando lemos unha novela podemos emocionarnos, pero un poema é algo moito máis breve e de feito podemos sentirnos moi tocados por un poema. Claro, que o poema conecta coa emoción dun xeito diferente a unha novela e que podemos sentirnos tocados por un poema, e o mellor hai xente que non quere entrar aí ou que lle ten medo. Bueno, oxalá fose así, porque iso quere dicir que se lería poesía e se reflexionaría moito, non? Eu creo que non, de verdade, que eu creo que a poesía dá moito para falar. Eu dando cursos para mestras e mestres xa, e mesmo un másters que eu daba na Universidade de Santiago con profesores que viñan de Latinoamérica, e conseguiríamos momentos maravillosos falando de poesía. Esa xente non tiña medo espirse, aínda que non era necesario, espirse internamente, mas non era necesario. Tampouco hai que levar, digamos, ata ese punto. Para falar de poesía, como todo, hai que deixarse levar. Hai que ler, hai que reparar nela, hai que ancorarnos aí e a partir de aí dicir o que pensas. Se non te queres abrir completamente, non importa, hai moitas facetas que un poema che pode levar. Entón é moi interesante, as dúas preguntas parecenme interesantísimas. O que pasa é que xa sabes que non hai unha resposta definitiva. Eu creo máis ben, sinceramente, que non hai un hábito lector de poesía e que eu sempre digo que hai poucos lectores de poesía, pero que teñen unha vantaxe, que nunca descende o número. Van subindo moi pouco a pouco, porque quen entra de verdade na lectura literaria poética nunca o deixa despois. Pero bueno, máis ou menos, eu creo máis de verdade, creo no medo a poesía e o descoñecemento, o esforzo que provoca intentar que un poema che diga algo. ¿Me preguntas? Non, que se non quita a xefa. Bueno, unha última pregunta, se hai. Vale. Eu quería dicir só unha cousa, que entre as grazas por estar neste acto son eu, polo menos, porque para mí é emocionante presentar a un amigo, presentalo a la de Noa tamén, outra amiga, de unha familia a cal eu quero ben, así que para mí é unha auténtica honra poder participar no día de hoxe deste acto. E dar tamén a Noraboa, hacia o principio, a Cuarto de Inverno por esta edición magnífica de as palabras que están a mirarse alrededor da mesa, por estas ilustracións de Lidia Cao, que non falamos dela porque son hermosísimas, e dar as grazas por poder participar. Non sei se tens que decir algo, e logo que peche o mestre. Non, eu simplemente quería decir eso, salientar de novo o esforzo de Cuarto de Inverno, que coñezades o seu catálogo, que paga a pena, e salientar tamén as ilustracións de Lidia Cao, porque son como unha recreación poética persoal que racha moitísimo, porque eu imagino o que pensaban as editoras de que os libros que son para mozos e mozas non levan ilustración. Para mí é un erro, eu creo que un libro ben ilustrado é fermoso sempre. Eu teño edicións del Extranjero de Camís, por exemplo, que é unha maravilla ilustrada. Bueno, pois neste caso, puxeron algunhas ilustracións, porque eu estou lendo agora unha novela de Cuarto de Inverno que para mozos e mozas realmente non leva ilustración, pero isto sei moi ben porque ademais son como puñetazos, como puñadas. Ti ves estas ilustracións e recibes, non quedas indiferente, non? Entón, o traballo de Lidia Cao, que é unha muralista excepcional, pega
pero completamente coa idea deste libro. Eu teño a sorte de poder lexir ilustradores nesta ocasión, deixeme levar por lo que Andrea e David decidiron, e realmente foi un acerto pleno do que me sinto moi satisfeito, e co cal teño que darvos as grazas, non? Entón, de verdade que é unha satisfacción que estivesedes aquí hoxe. Para min é precioso ver esta sala así e falar de poesía, porque a min chégame absolutamente o corazón poder falar de poesía. Para min é o máis bonito que hai, e de música, son as dúas artes junto con outras, pero esas dúas especialmente. Entón, darvos as gracias, darte a ti, Noa. A ver se te dou 20 euros esta semana. Xa boa soa, pero bueno, de cando en vez me gusta darle así. Sí, en serio. 20 euros, e tal, pero as colle. Claro, se non compras para mí é discos e libros, un orgullo que estiveses aquí comigo hoxe. Rafa, xa sabes o que penso de ti, que és dos periodistas honestos, honrados, que hai moitos, pero ele é un deles, bueno, por aí arriba non hai tantos. Pero bueno, aquí... Hai para todos aquí. E de verdade que estou moi satisfeito. Gracias, Isabel, por ser tan riquiña sempre. E vou ler este poema co que poñemos punto final. Nótase no poema que reenxen os versos. Comprende o poeta que pesan as dúbidas dos himnos e que as capas invisibles do aire afogan a tenrura. Dóelle o poeta que medren as distancias entre as palabras e as imaxes, entre a miseria e a luz, entre a mentira e a memoria. A ferruxe cobre a folla do papel. Paréntese, o poeta cala. Moitas grazas.